Jesús López e o seu equipo de Vilagarcía en Común saíron á rúa para mostrarlle aos vilagarcians o seu programa electoral. A formación comprométese a traballar pola vila e recuperar os postos de traballo e o tecido industrial anterior á crise. Márcanse como principal obxectivo humanizar a vila, creando postos de traballo e mellorando a calidade de vida dos veciños. Humanizar Vilagarcía, que é do que presumen algúns que levan 4 anos gobernando, non supón quitar asfalto e poñer cemento no seu sitio, para que a xente poda camiñar. O que conseguimos con eso é peatonalizar. Ninguén debe marchar de Vilagarcía se non quere marchar, se non quere buscar outras novas fronteras ou novos retos que hai que afrontar, pero que todo o mundo poda diseñar o seu futuro aquí cun traballo, cunha calidade de vida boa, donde ten garantido un acceso a servicios, a ocio, a cultura, ao transporte. Ese va a ser o noso principal obxectivo. O cabeza de lista tamén defende un modelo de comarca no que Vilagarcía sexa o referente. Aboga por traballar co resto de concellos para xerar 1000 postos de traballo na comarca. Apostamos por unha cidade, ademais, que sexa un referente na comarca, e para iso nos vamos a poñer en marcha a Vilagarcía, traballando codo con codo co resto de concellos, porque nisto sí que temos que estar todos xuntos, non nos vale as siglas de un ou as siglas de outro. Aquí o obxectivo é o cidadán, os nosos veciños e veciñas, para que nosa comarca xenere no plazo de 4 ou 5 anos, a lo máximo, 1000 postos de traballo, 1000 postos de traballo na industria. E isto complementaremoslo con plans de turismo, porque en Vilagarcía temos moitísimo que amosar. Outros dos obxectivos da formación é potenciar os polígonos industriais, facendo un proxecto para que as empresas se trasladen a Vilagarcía ou a comarca. Xa está ben de que os nosos polígonos industriais que se fixeron por facer sigan sin proxecto. Sigan sendo grandes hortas ou leiras nas que temos toxos e xestas. Temos que poñer empresas ali e temos que invitar a empresas a que veñan. Ahora mismo hai empresas que están buscando ubicación. Algunas baraxan Marín para que desde Marín se surta a Citroën en temas de baterías. Pois Vilagarcía ten que puxar para que esas empresas teñen a Vilagarcía ou a comarca no seu obxectivo. Jesús López considera que os concellos deben colaborar nun plan comarcal para chamar empresas, ofrecendo chan e rebaixando os impostos.